Bos días, galegos, galegas e xente del mundo. Subí aquí ahora pola calle Barcelona, aquí en Vigo, viña a pé, que vou facer unhas gestións aí, e vou contar unha anécdota que me pasou. Ao chegar á mitad da calle, topo un tipo, ben vestidinho, uns tenis de marca, guapito, afeitadito, bueno, ben preparado. Non tiña pinta de borracho, nin drogadito, nin estar tirado na calle. E o primeiro que me dice o tipo é onde me dice: hola, mira, perdona, me podías dar algo para comer, que tuve un problema con la novia e me echó ayer de casa e estoy sin comer, llevo día e medio sin comer e tengo unha hambre. Eu vexo po tipo, no momento que demos así, tal, medio tal, ainda pasou un señor maior por lado que me dio a conocer e dice: é máis que se vai por. E o tipo así, cuidado, eu ainda botouse a rir, eu dixenlle: ostra, pois no, non che dou nada, pero tes moita fama o que? O tipo: sí, llevo un día e medio sin comer, tuve un problema con la novia. Eu dixen: va, non sei que vai un problema da novia para que estea sin comer, pero bueno, mira, vamos aí á cafetería que vou tomar un café, que eu iba a tomar un café, e invito a un bocadillo, ou tomas un café con leite, un croissant, o que queres, tú invito a ti. E dicimos tipo: no, es para comer despois, no ahora. Dixen yo: no, se queres ben, se non nada. Entón, vim a marchar á cafetería a tomar o café, estou aí na cafetería estou vendo barrenando con a miña barrena, estou vendo a tele, salta o dos gastos da hormiga, que non sabía, que agora estes políticos dicen que hai que os gastos da hormiga hai que non gastar, os gastos es que chaman da hormiga, ou de tomar un café, ou de ir comprar cousas innecesarias que non se pode. Entón estaba pensando, sentí moi mal, joder, porque dixen: o pobre rapaz, me cago en diola, o tipo xa veu a noticia, e non quería comer a deshoras, quería aforrar por mediodía, para non comer a deshoras. Cuidado, como está pondo o chollo, cuidado. A xente xa pide na calle porque sabe que é mellor pedir que poñerse a traballar, porque o traballa jódeno. Entón, a xente xa pide, xa lle dá igual, xa pide ben vestida e todo. Piden polo cu, así está o mundo, me cago en diola. Pero estaba eu logo arrepintíndome dicindo: me cago en diola, claro, o tipo está os gastos da hormiga, me cago en diola. Estes políticos son hostia. Eles dicen a xente o que traballa: a ver, prívate de ir tomar un café, priva de comprar algo que sea innecesario. ¿Para qué? Para que teñas cartiñas, para pagar eles os impuestos, a electricidade, o que subiu o impuesto, o gas, todo iso. Para que eles vivan ben, a conta tú, O que non traballa, que cobra unha xuta xa, ese xa non vai tomar o café fora. Vive a conta dos que traballan. Se vive a conta dos que traballan. Ese xa non se permite tomar o café porque non dá o sueldo. E os que traballan, que están generando, cuidado, ese teñense que privar de tomar o café para que dé para manter toda a outra mafia. Así está o mundo, así subía pola calle Barcelona ahora, e ainda me iba fijando, de 100 locales que debe haber desde abaixo arriba, 80 están pechados todos. Se alquila, se traspasa, se alquila, se traspasa, se alquila, se traspasa. Cuidado como está o tema, Xa vistes tamén agora aí en Sevilla, que aí botan huevos hoteleros. Aí había que aprender. Van pichar todos, unirse e pichar todos por tema da luz. Van pichar todos unha temporada, unha huelga. Isto tiña que facelo todo Dios, pero a xente colle e cala. A xente, cando unha empresa pequena denuncia no tal, a ver se o joden, pero os políticos todo Dios colle, cala e fora. E danlle no cu e nadie dice nada. Así está todo montado. Tamén dicía aí a ministra esa a do traballo, dicía: as empresas teñen que aguantar sin subir os produtos, que está toda a cesta da compra clara. Claro, ten que aguantar, o hostelero ten que aguantar sin subir os precios, hai que aguantar, claro, que aguante o que traballa, o que non traballa, que non aguante, cuidado, e eles suben os impuestos. Vamos a ver, se o do bar sube o precio é porque subiron todos, senón non subía, pero non pasa nada, a imagen está aí que están todos pichados, quedará o grande. A vida é dura e máis que se vai por, pero máis do que pensamos, máis do que pensamos,